O turismo é un sector global que conecta territorios, culturas e oportunidades profesionais en todo o mundo. No campus de Ourense da Universidade de Vigo, o grao en turismo forma profesionais capaces de xestionar, innovar e liderar proxectos turísticos nun mercado internacional cada vez máis competitivo. Benvidas, Esther, Alexandra, contádeme un pouco que é o grao en turismo e cal é o seu principal obxectivo. Pois o grao en turismo é unha titulación universitaria que forma profesionais para o mundo do turismo. Profesionais encargados en xestionar, en innovar empresas do sector turístico e que teñen que ser además sostenibles. O obxectivo deste grao é ofrecer unha formación que integre a xestión, os idiomas, a xeografía e a historia, de forma que podan traballar e xestionar calquera empresa do mundo e do sector turístico. E cales son as oportunidades claves durante a formación? Pois contar cun profesorado cunha alta proxección académica e de investigación, a posibilidade de facer prácticas nas principais institucións, empresas e cadenas hoteleiras españolas que operan no ámbito internacional, participar nos programas Erasmus, en intercambios e en proxectos do sector reais, non facer colaboracións con eles, e despois a elevada proporción de alumnado de outros países e de outras culturas enriquece moito tanto a experiencia como o perfil profesional e os contactos durante a formación. E como prepara este grao para o mercado laboral actual? Básase principalmente en dous pilares, na formación teórica e na formación práctica. A formación teórica principalmente básase na xestión e nos idiomas, e a xestión práctica é aquela que mantén o contacto entre a propia empresa, empresas líderes no sector turístico e a universidade. E que actividades extraacadémicas organiza este grao? Pois hai un amplo catálogo de cursos complementarios á formación regrada, conferencias con profesionais internacionais, xornadas tipo Professional Branch con axentes de alto nivel e despois numerosas saídas de campo, viaxes académicas, conferencias, colaboracións en proxectos do sector privado, o sector público-privado, pero do sector turístico e moita actividade lúdica tamén. Que impacto ten na comunidade local e na industria? Pois aporta máis empresas turísticas, un turismo sostenible e, sobre todo, un turismo profesionalizado. E, por último, por que é relevante para a Universidade de Vigo? Pois porque conecta a universidade, empresa, territorio e, en definitiva, o mundo. É un grao estratégico e internacional, coa posibilidade de dobre grau en universidades europeas de Alemanha e Francia, ou incluso a simultaneidade no propio campus de Ourense co grau de Xeografía e Historia. Grao en Turismo da Universidade de Vigo. Ilusión que move, futuro que medra.